blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Os viños de Rías Baixas afianzan a súa presenza nos concursos nacionais e internacionais. O resultado en 2025 foi moi positivo. Recibiron 274 galardóns na súa participación nestas citas. Estes premios obtiveronse en 11 citas establecidas no calendario oficial da Organización Internacional da Viña e o Viño, as que concorreron as distintas adegas adscritas á denominación dende xaneiro ata decembro de 2025. Do conxunto de galardóns, 12 son da categoría Gran Ouro, Platino ou Selección dos Xuíces, 83 de ouro, 109 de prata, 63 de bronce e 7 recomendacións. A metade destes viños de Rías Baixas pertencen á anada 2024, máis de 100, que foi cualificada como excelente, converténdose así nunha das 7 anadas coa máxima puntuación na historia deste Consello Regulador. Os galardóns son premios recibidos nos máis prestixiosos concursos internacionais e nacionais que sitúan novamente os viños de Rías Baixas como uns dos mellores brancos do mundo. Así, España foi unha boa praza para esta denominación de orixe grazas aos resultados en concursos consolidados como os organizados pola Unión Española de Catadores. Os Bacus 2025 que premiaron a 22 Rías Baixas, 3 Gran Bacus de ouro, 13 de ouro e 6 de prata. O seu irmán pequeno, os Baco 2025, concederon estes viños un total de 32 galardóns, un Gran Ouro, 20 euros e 11 pratas. Tamén os Vin España, concurso nacional de viños organizado pola Federación Española de Enoloxía, que outorgaron as marcas da DO Rías Baixas un total de 34 premios, 5 Gran Ouros, 17 euros e 12 pratas. No panorama internacional, os viños Rías Baixas tamén brillaron conseguindo 88 galardóns nos Decanter World Wine Awards, un Gran Ouro, 5 euros, 42 pratas e 40 bronces, os que se suman tamén as 38 medallas International Wine Challenge, 18 pratas, 13 bronces e 7 recomendacións. Outros concursos internacionais que premiaron a gran calidade dos viños da denominación de orixe Rías Baixas son o Challenge International Duban con 3 euros, o concurso Texon Wine Awards, un dos concursos de viños máis prestixiosos e rigorosos do mundo, con sede en Estados Unidos, que concedeu 6 galardóns, un platino e outro selección do xurado, un ouro, 2 pratas e un bronce. O Mundus Vini con 32 premiados, 22 ouros e 10 pratas, o International Wine and Spirit Competition con 18 premios, un ouro, 8 pratas e 9 bronces, e en Citadels Duvan con un ouro. Aínda que a última anada, neste caso a 2024, tivo un peso importante, con máis dun centenar de galardóns, o resto tamén suman máis dun centenar de premios que se reparten nas
na seguinte orde: 23, 22, 21, 20, 18, 19 e 17. Cabe destacar que os viños espumosos de calidade Rías Baixas recibiron un total de 15 premios, demostrando así a súa consolidación como produto e o seu potencial. Ao longo do ano 2025, a DO Rías Baixas recibiu a visita de importantes prescritores e profesionais co obxectivo de profundar os seus coñecementos sobre esta rexión atlántica. Algúns, como o Master of Wine español Pedro Ballesteros, que encatou a cegas 78 viños de Rías Baixas, así como tamén o Master of Wine inglés Tim Atkin, que xa leva 4 anos consecutivos visitando esta denominación e recentemente publicou un amplo informe no que recolle o resultado das 263 marcas de Rías Baixas catadas, incluindo o seu propio podium. Tamén o líder da publicación independente Vinous, Joaquín Hidalgo, visitou esta denominación de orixe o ano pasado, do mesmo xeito que fixeron os 8 participantes do programa Spanish Wine Educator procedentes de Canadá e Estados Unidos, que organiza o ICEX. Os 25 alumnos do Wine and Spirit Education Trust Global Academy, así como as habituais misións inversas que se organizan todos os anos a través do plan de promoción do Consello Regulador e que en 2025 procederon de México, Reino Unido e Estados Unidos. ...39 adegas da denominación de orixe Rías Baixas beneficiáronse das axudas da Xunta para a reestruturación e reconversión da viña en Galicia. Medios Rural repartiu entre elas 1,5 millón de euros para proxectos que transformen o sector cara a un modelo máis sostible. Na comarca do Salnés foron 10 as adegas que se beneficiaron desta liña de axudas, cunha achega global de 350.000 euros. A Xunta de Galicia invertiu 3 millóns de euros en todo Galicia, foron 1,5 millón na ADO Rías Baixas e que foron 39 as persoas ou bodegas as que se lle concedeu a axuda, e concretamente no Salnés foron 10 as bodegas ou persoas que foron beneficiarias, e unha delas foi Terras da Sorei. Foron en total dos 9 das 10 no Salnés foron 350.000 euros que a Xunta de Galicia investiu nesta comarca. Esta medida, din dende a Xunta, é estratéxica para Galicia para incrementar a competitividade das explotacións vitivinícolas. Faino mediante os reaxustes estruturais do viñedo para que se diminúan os custos de produción das explotacións nas que hai un gran predominio do minifundio. Tamén coas melloras técnicas da xestión dos viñedos que contribúan a redimensionar as explotacións e cos reaxustes varietais necesarios para favorecer a orientación ao mercado. É unha forma de axudar a todos estes viticultores e bodegas que están facendo unha labor extraordinaria, non? Para que cada vez os nosos viños, os nosos caldos sean
de maior calidade, sean máis sostible todas as bodegas e a produción que se fai, e hai que decir ademais que a DO Rías Baixas precisamente é a DO máis importante que temos en Galicia. A preocupación da Xunta pois é axudalos sempre coa súa colaboración no que precisen, e os resultados pois son que temos un dos viños blancos do mundo, e que seguiremos traballando desde logo da súa man, da man dos viticultores, sobre todo da DO Rías Baixas, para seguir disfrutando deste produto que, como todos sabemos, forma parte desa Galicia calidade polo que a Xunta está a traballar. Unha das adegas que se beneficiou destas axudas é a Meisina Terra da Sorei. Cunha achega de 72.000 euros farán unha nova plantación de 4 hectáreas en Agudelo, no concello de Barro. Nos vamos a facer unha plantación en Agudelo en Barro de casi 4 hectáreas de viñedo, pero o importante non é plantar, en noso caso, 4 hectáreas máis, senón empezar a traballar en dúas cousas, en que o viñedo sea máis sostible, que a xente sea máis profesional, e tamén en traballar, se nós aquí estamos no que hoxe Terra da Sorei, unha adega onde nos unimos para ter calidade, competir, pois creo que hai que facer o Terra da Sorei do viñedo. Creo que temos que dar pasos para profesionalizar o viñedo, para ter uva de calidade, pero e que a xente que traballa teña unha tamén calidade de vida, e que o precio da uva sea un precio equilibrado e eficaz para o sistema. Nesa liña, dende Terra de Asorei poñen en valor esta aposta da Xunta por seguir transformando o sector a prol da sostibilidade, o tempo que se fomenta a profesionalización e internacionalización do sector. Consideran clave a colaboración público-privada. Poñer en valor esta colaboración público-privada que fai a Xunta de Galicia e tamén a Unión Europea, e que axuda a adegas e a viticultores. Sin esta colaboración continua durante 4 anos non se podería entender hoxe o sector do Albariño. Rías Baixas é un dos sectores económicos de éxito, pero este éxito é compartido con moita xente, con moitas institucións. Esta colaboración público-privada, Xunta, Unión Europea e empresas privadas, é unha das claves de ese éxito, e creo que esa colaboración ten que continuar no futuro. Esa colaboración pública-privada permitiu que o Albariño alcanzara cotas de organización como empresas e cotas de mercado internacional que, se non fora, e hai que dicilo e agradecelo, esa colaboración pública, pois se tardaría 2 ou 3 xeneracións. E din que é fundamental seguir mantendo esa colaboración entre administracións e adegas nun contexto de incertidume global que ameaza conter tamén o seu impacto no sector. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. A intelixencia artificial é unha ferramenta que cada vez está máis presente nas nosas vidas, e o sector enoturístico das Rías Baixas non quere quedar á marxe. La Ruta del Vino Rías Baixas sigue apostando otro año más por la formación y la mejora de esa profesionalización de nuestro sector, y entendíamos que era muy necesario empezar a dar formación sobre inteligencia artificial, ¿no? Como pode axudarnos a inteligencia artificial na creación de contidos no sector enoturístico é a pregunta a que busca responder o novo curso impulsado dende a Ruta do Viño Rías Baixas para os seus asociados. Y nos parecía muy interesante empezar estas jornadas centradas en la estrategia, ¿no? En qué herramientas va a poder ofrecernos Raquel Lorenzo para posicionar mejor nuestras marcas, ¿no? Para
para tener mejor imagen de marca, no solo a nivel nacional, sino a nivel internacional. Entonces eso, pues desde la ruta seguir trabajando en esa formación y ofrecer esas necesidades que tiene el sector y que intentamos ofertar desde la ruta. Concretamente, yo vengo a formar a las empresas sobre el entorno de marketing, es decir, cómo aplicar la IA en un sector del marketing, pues para darse a conocer y demás. Y como ella notaba pues esa demanda y demás, se puso en contacto con nosotros. Al final somos una consultora que está intentando especializarse mucho en cómo aplicar la IA. Y sobre todo lo que quiero resaltar es no solo el uso esporádico de pues abro ChatGPT y le hago una pregunta, sino cómo poder abordar a nivel grupal en toda la empresa que se empiece a usar la IA desde dentro y no en casos aislados, sino como tenerlo como una herramienta más de trabajo. Porque a IA chegou para quedar, pero é fundamental coñecer as posibilidades que ofrece para poder aplicalas do mellor xeito en cada caso e o tempo sacarlle o maior rendemento. Muchísimo conocimiento de usuarios y sobre todo el análisis de datos, que igual no hay el tiempo en el día a día de, pues para una bodega, por ejemplo, quizás hay una demanda en el extranjero de cierto sabor o cierta cata y poder detectarlo con pues búsquedas en Google o análisis de datos desde dentro. Al final la IA tiene muchísimo acceso a todo ese dato que quizás las empresas no lo conocen. Entonces yo creo que les puede aportar mucho conocimiento que ellos lo tienen interiorizado, pero que no tienen el tiempo para pararse a analizar. O curso celebrouse a semana pasada cunha formación centrada no marketing, un dos eidos nos que a IA pode ser máis útil aos asociados da ruta, dende recompilar datos dos seus clientes a axudar á hora de preparar publicacións nas redes sociais. Hay interés, pero no solo en este sector. Hoy en día escuchas IA por todos lados y la gente incluso tiene como cierta presión a usar la IA para ver que está al día de la tecnología. Y sí que hay muchísimo interés en todos los sectores, pero en este yo creo que es un sector donde se puede sacar mucho partido, sobre todo en el área de hoy, de marketing, de conocer a tu audiencia, poder hacer una estrategia más allá que solo sea que le pidas a ChatGPT, hazme un copy para una publicación en Instagram, que si solo le pides eso, que es algo también que quiero incidir, va a ser el mismo texto para todas las empresas, es decir, como que pierdes un poco tu esencia y cómo poder llegar a usar la IA sin perder la esencia, eso es muy importante. O perfil dos asistentes foi tan variado como dos asociados á ruta do viño Rías Baixas. Entre eles hai adegas, restaurantes, hotéis e todo tipo de establecementos relacionados co enoturismo. A formación buscou ofrecer diferentes posibilidades para adaptar a IA ás súas necesidades. Bueno, como sabéis, en la ruta tenemos perfiles muy variados. Efectivamente, la mayor parte son bodegas, pero también tenemos alojamientos y restaurantes, y lo mismo pasa en la jornada de hoy, ¿no? Efectivamente, la mayoría son bodegas, pero también se han querido acercar a alojamientos de turismo rural, restaurantes, ¿no? Que entienden que la IA también es una herramienta fundamental y de la que tenemos que aprender. Porque de hecho hay como una parte de la formación donde hay cierta categorización que no es ni peor ni mejor estar en un grupo. Al final cada uno tenemos un conocimiento y una adopción de la IA diferente al otro, ni uno es mejor ni otro es peor, pero sí que vamos a hacer como ese pequeño ejercicio de, vale, vamos a ver dónde podemos estar cada uno y desde ese posicionamiento, pues diferentes estrategias de si yo solo uso ChatGPT de manera esporádica, cómo puedo empezar a abordar más el uso de la IA y sin embargo, si ya soy una empresa más grande, una bodega grande que lo tengo más interiorizado y mis trabajadores lo usan bastante, pues estoy en otra categoría y puedo llegar a hacer otras cosas. Entonces sí que vamos a hacer pues ese pequeño ejercicio. O interese que espertou a proposta da ruta é innegable, tanto é así que o curso colgou o cartel de completo. Es desde luego que la inteligencia artificial ha llegado para quedarse y entendíamos, bueno, que era una asignatura pendiente que debíamos abordar como asociación, ¿no? Entonces, bueno, pensamos que era una propuesta interesante y la verdad es que ha sido muy buena acogida por parte de nuestros asociados. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Barbanzarousa acudiu un ano máis a Fitur para presentar a que será a súa oferta turística para o presente ano, coa que volve a poñer en valor a súa identidade gastronómica e vitivinícola, como eixo estratéxico do seu posicionamento turístico.
Fixo ademais cunha presentación no stand de Galicia no que tomaron parte o director da Axencia de Turismo de Galicia, Xosé Manuel Merelles, e o vicepresidente da Deputación da Coruña, Xosé Regueira, ademais dos 4 alcaldes que integran a entidade. Baixo o título Barbanza Arousa viaxe a través da historia dos sabores, a Mancomunidade segue a manter a súa aposta polo turismo enogastronómico e o turismo industrial, vinculados á tradición da salazón e a conserva, sen esquecer tampouco os viños da IExP Terras da Barbanceiria. Precisamente o que queremos promocionar é o noso produto gastronómico, os nosos viños Terra de Barbanceiria. Eso, digamos, que é o principal obxectivo, pero, bueno, todo isto dentro do plan de sustentabilidade que estamos a levar adiante e que finaliza precisamente en este ano 2026. Nos queremos vender a enogastronomía como experiencia, a experiencia que sae do mar dende pois, que se capturan pois, eses mariscadores, os bateeiros, os pescadores e as pescadoras, toda esa xente do mar que a captura e incluso despois tamén temos a parte da conserva, porque o noso produto tanto se pode consumir fresco como en conserva. Esas conserveiras que traballan no noso territorio e todo elo cos viños do territorio que tamén se fan pois, polos nosos adegueiros. Co cal, toda a enogastronomía do noso territorio supón unha experiencia que se pode ver, que se pode sentir. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno.